Xa hai moitos anos que a residencia para maiores Santo Ángel do Grove viviu a súa mellor época. As malas xestións e a falta de pagamentos levaron a Consellería a trasladar aos seus usuarios no 2011, provocando o peche do servizo. Dende entón as instalacións estiveron abandonadas e agora ocupadas. 8 anos nos que ninguén se preocupou pola maleza que pouco a pouco foi crecendo na horta traseira ata alcanzar varios metros de lonxitude. Ninguén, salvo os veciños das fincas lindeiras, que teñen que cortar eles mesmos as silveiras que atravesan os muros. Na residencia aí ten que haber de todo. Aí hai de todo, porque aí non hai campo te manda nada. O problema é esa maleza, todo o que hai por aí, que é un escándalo. Que eso é moito, non é de si que ten 1 metro, ten 5 ou 6 metros de alto, e ten 10 ou 12 de fondo. Os veciños temen que se poida producir un incendio ou ser atacados polos animais que esquivan os muros. Pero eu as topas non me importa, as ratas sí, porque as ratas contagian, contaminan, e teñen virus, non? Unha mordedura dunha rata, vale. Ahora, digamos, ayer morreu un señor das abellas, aí hai abellas, tiño ali un botellón coas abellas dentro, desas malas, que eu non as conozco. Eu puño patatas, vou levantar a rama, hai culebras, que aí temos que ir con botas e tal. A veciñanza xa reclamou ao Concello que tome medidas. Despois de 3 visitas á casa consistorial, segundo a veciña, o Goberno municipal aseguroulle que non podían facer nada porque as instalacións agora son propiedade dun banco. Os veciños non entenden como o Concello non pode facer que un banco cumpra cunhas normas básicas de mantemento. Yo lo que non entendo é eso, que un ayuntamiento, cualquiera que sea del otro sitio, que non pode hacer unha cosa con un banco de unha propiedade que está no centro dun pueblo, a máis ao lado dunhas casas, que aquí mesmo matei culebras, ratas, xa non digo máis, supóñase usted o que pode haber aí. Entonces, me pregunto eu, se as cousas son denunciables e tal, como a cousa siga aí. Os veciños séntense abandonados e desprotexidos. Advirten que co súa idade cada vez lles custa máis poder cortar todas as malezas que atravesan os muros. Lamentan ter que ser eles os que realicen estas tarefas para que as silveiras e os animais non cheguen ás súas vivendas.